Ola a todos e a todas, grazas un ano máis por estar aquí da presentación do noso programa cultural para as festas patronais de San Bieito, que este ano se van a celebrar o día 10, 11, 12 e 13 de xullo. Quero agradecer en primeira persoa primeiro a presenza aquí de Miguel Caldas, da Orquesta Solara, de José Luis Otero, de Juan Bouza e Sonsoles Abril, que son representantes tamén das orquestras que van a actuar en Gondomar das festas patronais. E, como non, agradecer tamén a labor incuestionable e o traballo feito por a Concejalía de Cultura, que en este caso está representada por a concelleira tamén aquí presente, Rocío Goberna, quen vai a ser quen de detallarnos por o miúdo en que vai a consistir esta programación cultural para as nosas festas. Quero animar, primeiro, a que todo o mundo participe das festas patronais de San Bieito, pero tamén facelo público e dunha maneira, ademais, moi comprometida cas nosas festas patronais de todas as parroquias do Concello de Gondomar, que son igual de importantes como é esta parroquia de Gondomar e como son as festas de San Bieito. Agora, sin máis, deixo que a concelleira de algún xeito mencione e que esboce o programa cultural das festas de San Bieito de Gondomar. Gracias. Moi bons días a todos e a todas. Pois paso a detallar entonces a programación da festa de San Bieito, que, como ben dixo o alcalde, será o 10, 11, 12 e 13 de xullo. O xoves 10 de xullo, día de San Cristovo, a verbena pola noite comeza ás 10:30 nas inmediacións da Alameda de San Bieito a cargo do Grupo América de Vigo. Xa o venres 11, día de San Bieito, o día forte das nosas festas patronais, ás 11 da mañá teremos na Praza do Concello, na Praza Paradela, a recepción da Banda de Música Juvenil de Sinzo, que posteriormente tamén ofrecerá un concerto. Xa pola tarde, ás 7, teremos tamén o pasarrúas do grupo da Asociación de Veciños do Galiñeiro de Vincios, Aire de Santes. Pola noite, a verbena ás 10:30 tamén, nas inmediacións da Praza San Bieito, a cargo da Orquesta Gran Parada e La Fórmula. O sábado 12 de xullo, día de San Antón, teremos o pasarrúas ás 7 da tarde do grupo de gaitas Cores do Sobreiro de Borreiros. Xa pola noite, verbena ás 10:30 nas inmediacións da Alameda de San Bieito a cargo da Orquesta Solara de Vigo. Xa para finalizar, o domingo 13 de xullo, pasarrúas ás 7 da tarde a cargo de grupo Treboada de Donas e verbenas 10:30, outra vez nas inmediacións da Praza San Bieito, a cargo da Orquesta Cinema. Deixo vos agora con Miguel Caldas da Orquesta Solara. Bueno, como vedes, a programación das festas de San Bieito é espectacular. Hai música non só polas noites, como vamos a estar as orquestas nomeadas, como falou Rocío e anteriormente o alcalde. As festas de San Bieito de Gondomar cada vez van a máis. A música non só é polas noites que as orquestas, que vamos a generar esa alegría, esa verbena, esa chispa necesaria nos días de festa aquí en Gondomar, que nesta zona que tan festeiros sodes, pois vai a ser unha alegría estupenda. Pero non é só eso, a festa vai a ser durante todo o día, como antes nomearon. Hai pasarrúas, hai bandas, é unha alegría ter en Gondomar no San Bieito este ano tanta programación e tan boa, tan rica programación. Vai ser uns días de festa inigualables e convidamos a todos a que vos acerquedes, a que veñades a divertirvos o máximo posible e as vosas familias e a pasar uns días espectaculares aquí en Gondomar. Gracias.